A conferencia, como lles explico os meus fillos que teño cancro, pechou o Día Internacional contra o Cancro de Mama en Ribeira. Ribeira clausurou o Día Internacional contra o Cancro de Mama cunha conferencia da psicóloga Lucía Álvarez Santuñano no Centro Lustre Rivas. Como abordar a difícil tarefa de contar que padezo unha enfermedade aos fillos e fillas, centrou esta sesión. As diferentes edades, como o podo abordar, tendo en conta que, por suposto, sempre un tema moi complexo, moi difícil, no que a maioría das veces o que intentamos é facernos fortes, tendo en conta que a pregunta é que é ser fortes, porque non queremos ver os nosos fillos tristes e non queremos que isto lles afecte, pero bueno, eso é imposible, o que temos que ensinar é que é o pena a xestionar. Esta actividade organizada pola Delegación Ribeirense da Asociación contra o Cancro tivo moi boa acollida, por ser un tema recorrente e pola dificultade que supón. Na sesión explicáronse as pautas a seguir cando nos enfrontamos a unha enfermidade adaptado ás edades dos fillos e fillas. O primeiro paso é coñecer como afecta a persoa que padece. Anda. Porque yo me sentía bien. Claro. Tiene que estar equivocado. Se equivocaría con outra persona. Dijo, no, no. Non estamos equivocados. E eu estaba sola. Traer a nosa psicóloga a impartir esta charla era tamén algo bastante necesario por ser un tema moi recurrente. Moitas veces se nos pregunta como lle explico eu aos meus fillos e fillas que teño cancro. Eu realmente pasei, no, en varias etapas con nenos máis pequenos e con adolescentes, e é moi difícil ter este tipo de conversa con eles, máis que nada porque tampouco non os vemos maduros como para poder facerlle frente directa á enfermedade.